Era unha vez o home. Os anos tolos. Voar. Xa no 1496 Leonardo da Vinci... Asegúrolo, esta máquina pode voar. Só se precisa mover os pedais. Voar. Gordo, non te vayas a ilusionar, és demasiado pesado para voar. Voar. Desde o mito de Ícaro o soño eterno dos homes. 2 séculos despois, en 1678, as alas de Besnier. No 1742, as alas de Vacqueville. 1806, o ornitóptero de Degue. 1854, o ornitóptero de Bren. 1868, un gran paso adiante, o triplano a vapor de Stringfellow. A aeronave de Thomas Moy, no 1875. O monoplano de Tatén, no 1879. Cantos proxectos tolos, cantas esperanzas vas antes de que o soño se faga realidade. No 1895, Otto Lilienthal voa. Boa! Que? Sí, xefe, mire. 1897, Clement Adé. O home pode voar, pero aínda non sabe, terá que aprender. 1903, o primeiro flyer dos irmáns Wright. 1906, Santos Dumont elévase no Demoiselle. 1907, o biplano de Voisin. Nos anos seguintes xorden máquinas curiosas. O aeroplano francés, o Elhammer danés, o Rosson americano, o Siné americano, o Safety inglés, o Givaudan francés, o aerocurvo Ponzelli Miller italiano, o Equibili francés, o Edward Romboidal inglés. No 1909, Blériot cruza o Canal da Manga. E chega a guerra no 1914. Que uso se vai facer da aviación? O Ebro inglés, o Rampler alemán, o Macchi italiano, o Spad francés. Oi, Pedro, e se intentas sobrevoalo cos pés para arriba? Roberto, vaite substituir durante a convalecencia. Que teñas boa sorte, amigo. Alí!
Aguanta que xa vou. Espera, collo eu os mandos. Xa está. Fixádevos. Conseguiuno. Deu aterrado. Ah, moi ben, moi ben. Bravo, bravo. Ali está papá. Aí están, Pedriño, Pedriño. E aí está o meu gordiño. Xa estamos aquí. Pero a ver, nena, non me vas vir a axudar? Sí, mamá. Xa vou. Como me encontras, mamá? Oh, Deus, que horror. Ti volvicheste tola, filliña. Fíxate, Pedro. Túa nai ten razón, todo iso é indecente. Por que? Podíades ser máis modernos. É a última moda. Escoita, filliña. Hola, papá, hola, mamá. Chego un pouco tarde, non si? Estás simplemente ridícula. Con ese pelo tan curto pareces un rapaz. Eu na próxima guerra vou ser xornalista. Moi ben, reporteiro gráfico. A saúde de Roberto. Debo ya vir. Por Roberto. Se non chega a ser por el, non estaríamos aquí reunidos esta noite. Contanos lo que pasou. Pedro, deronche. Señorita, ¿quere vostede bailar comigo? Non se decata de que está molestando a señorita. Concédeme este baile, señorita. Voume presentar. Son unha persoa moi importante. Presidente, director xeral dunha empresa moi grande. Ao meu lado, vivirá vostede o sonho máis fermoso da súa vida. Por que ri vostede? Tardaches moito, Roberto. Oh, perdón. Meu amor, estiveches moteando cos teus avións. Durante a guerra fun piloto. Asínas o Tratado de Versalles. Insuficiente para uns, excesivo para outros, esperta desacordos, xerme de conflitos futuros. Tome. Aquí, que lle quede claro, non necesitamos heróis nin temerarios. Xa lle escribiremos. O seguinte. Grazas de todos os xeitos. Que fai vostede aquí? Tranquilo, non te desanimes tan axiña. Verás, co meu traballo sairemos adiante. Xa encontrarás algo, home. Sí, sí. Pois claro que sí, e non poñes esa cara. Mira, xa veñen os nenos. Boas noites, mamá. Anda ben. Que pasa? Boas noites, papaiño. Paréceme que vou acabar aceptando ese posto de mecánico que me ofreceron. E ti, Roberto? A min contratáronme para facer acrobacias aéreas. Pagan moi ben. Ai, boas noites a todos. Boas noites, mamá. Anda, vai lavar as mans. Sí, mamá. Ai, esquecíame, teño no peto unha carta para papá. Trae. Toma. E eu teño un regalo para ti. Toma. Que será? ¡Hala, qué bonita! Gústache? É para el. Pois claro, para o futuro reporteiro. Que alegría, aceptaron a miña solicitude. Vou voar. Non ves? No 1920, coa súa política de illamento, o Senado dos Estados Unidos negase a entrar na Sociedade de Nacións. Os Estados Unidos repréganse, non queren solidarizarse cunha Europa esgotada. O caso Sacco Vanzetti ven a aumentar as hostilidades. En Múnich aparecen as primeiras camisetas nazis. En Italia, as camisas negras de Mussolini combaten o socialismo. En Rusia fracasan todos os intentos contrarrevolucionarios.
en Irlanda desencadéase unha guerra atroz. Que? Gustouche? Acabarás por matarte. Quen é? Chámase Adriana Bolán. Ela tamén é piloto. Non o fai nada mal. Fixo unha aposta con Codron. Se consegue facer un sorrizo, el prometeu que lle regalaba un avión, pero non o vai conseguir. É demasiado duro para unha muller. ¡Fantástico! ¡Así se ¡Bravo! Moi ben. ¡Bravo! Magnífico, nunca vira nada igual. Ben, moi ben. É sorprendente. 1920. Adriana Bolán é a primeira muller que cruza voando o Canal da Manga. Quero aprender a pilotar. Pero que dis? Estás tola, iso non é cousa de mulleres. E Adriana Bolán? É un caso especial, unha excepción. Eu tamén podo ser unha excepción. Non quero oír falar diso, non insistas. A ver, entendíchesme. Pon moita atención. Sí. E sé prudente. En 1921, Adriana Bolán sobrevoa por primeira vez a terrible cordilleira dos Andes. Quietos un momento. Non vos movades. E para celebralo, o cine. Nese mesmo ano, 1921, celébrase en Jersey City o combate do século, Dempsey contra Carpentier. Un, dous, tres, catro, sigan. Mentres os Estados Unidos e Xapón se afirman como grandes potencias, Europa vai en declive. A parálise das democracias contesta o crecemento do fascismo. En 1922 ten lugar a formidable marcha dos camisas negras sobre Roma. O rei Víctor Manuel III encarga a Mussolini a formación do goberno. Hola, Fullita. Últimas noticias. Últimas noticias. Senta, quero che facer un retrato. Antes teño que vender os xornais. Toma.
O Senado francés volveulles negar o voto ás mulleres. Un xornalista escribe: a muller debe saber que está subordinada polas leis naturais á escravitude moral e física, e non pode negar esas leis. O xornalista chámase Jalou. No 1923 aparece un libro que causará un grande escándalo, A Marimacho. Oi, Hemingway, hola. Hello, boys. Como vai iso, amigos? Toma unha copa. Ok, con moito gusto. En Rusia, Stalin, secretario xeral do Partido Comunista, loita polo poder. Non, grazas. En Alemanha, fracasa o golpe intentado por Hitler. En Italia, pola contra, o empuxe dos camisas negras consegue a maioría nas eleccións. Señorita, teña vostede a vontade de tomar unha copa connosco. Oh, invitádesme. Claro que sí, invitámola por guapa. Que quere tomar? Roberto, por fin chegaches. Miña rula. En 1924, Hitler no cárcere escribe Mein Kampf. Nese libro expón todos os seus proxectos, pero que non lee? Pra casa, amigo. Hoxe ceamos en familia. Hola! Flor, son eu. ¡Qué alegría! Por fin volviches, querido. Que é esta graxa que tes posta? Unha das últimas novidades. Crema de beleza, sabías? Dis que revitaliza a pel. Dentro de 15 días vasme confundir coa túa filla. E mira a última adquisición. Unha cociña eléctrica. Isto sí que é progreso. 1925, a revista negra triunfa en París. La fête de tout petit poton, Valentine, Valentine, la 1926, en Bélxica, o príncipe herdeiro Leopoldo e a princesa Astrid viven un conto de fadas. Mon amour et tout mon cœur à mon homme. Acabáronse as acrobacias. En 1926, no cine proxéctase o Fausto de Murnau. Nese mesmo ano en París, o franco vale 40 céntimos de peseta. Traio vos as mellores fotos que fixen nas miñas últimas reportaxes. En Chicago, o gánster Al Capone domina a cidade. Interesante. As mulleres estadounidenses sofren un síncope ao coñecer a morte dun galán do cine, Rodolfo Valentino. Moi ben. Señoras e señores, veñan ver a mellor revista de Montmartre. O espectáculo vai empezar dentro dun momento. Contacto. Os bollantes anos da guerra esfumáronse. As acrobacias aéreas xa non atraen a ninguén. Tras varias probas e cun aparello ben preparado, Roberto, acompañado dun copiloto, vai emprender unha gran travesía. Un intento como a tantos outros da época. Sí, é Mickey que fai furor no cine. Uns últimos momentos de expansión feliz. Seguro que teñen éxito. Aí están. Bravo, bravo! Moi ben, somos mellores. Oh, Flor! Bravo, bravo! Quietos un momento, por favor. Estamos asistindo a un acontecemento memorable. Hai que ter valor para unha aventura semellante. Iso é ben certo. Boa sorte!
Nunca máis volveremos ver a Roberto, nin oiremos falar dele. É a dura lei da aventura. Veña, filliña, hai que ser valente. Un café movido con muiño eléctrico. Viras isto algunha vez? É o último regalo de teu pai, a radiotelefonía. O 21 de maio de 1927 chega unha noticia sensacional. Lindbergh cruzou o Atlántico. Lindbergh triunfou. Última edición. Lindbergh cruzou o Atlántico. Mira ben, por esta fotografía. O xornal pagoume 100 francos. Está moi ben. A ver, hai no que celebrar. Vide connosco, invítevos a todos ao cine. Boa idea. É a primeira película sonora. O cantor de jazz parece que é sensacional. You make them blue, sonny boy. No 1927, a execución nos Estados Unidos de Sacco e Vanzetti dá lugar a manifestacións en toda Europa. Ambos serán rehabilitados 50 anos despois. No 1928, Maurice Bastier baterá a marca mundial de voos en escala e aínda baterá moitos máis. No mesmo ano, o Pacto Brian-Kello, o que se adhiren 60 países, declarará a guerra fora da lei. Será que o mundo xa é adulto? É isto, querida. É un ferro de pasar. Vou eu, xa vou. Bos días, bos días. Mestre, que cargado ben. Sí. Isto e isto tamén. E agora vou vos amosar o meu último invento, un aspirador. E que aspira? Aspira o pó e é eléctrico. Vou vos facer unha demostración. Pero que pasa? Volveuse tolo. Está demasiado forte. Ven aquí, ven. Onde se meteu? Aí está. Baixa daí inmediatamente. Socorro, socorro. A mí non. Raio de máquina. O noso correspondente en Nova York comunícanos en directo as alarmantes noticias da bolsa. O derrubamento da economía xa está amañado. A economía estadounidense nunha grave crise. O crack de Wall Street no 1929 multiplica as esperanzas de paz, xa que a crise estadounidense esténdese por todo o mundo, no que logo hai 40 millóns de parados. A festa da posguerra acabou. 1932. O noso amigo Pedriño, un reporteiro novo, vai asistir como testemunha privilexiada aos mellores acontecementos da súa época. Adeus, ata logo. Despois, sí, xa acabaron os anos tolos. A crise favorecerá o crecemento do fascismo. 1932, coa axuda do capital alemán e a dos militares, o partido nazi obtén o insuficiente 37% dos votos. Pero no 1933, Hitler está no poder co 89%. E entón, como alicerces da nación, elixe o racismo, o odio cara aos xudeus responsables de todos os males e o rearme. Italia está nas mans de Mussolini, pero na maior parte dos países de Europa o capitalismo arroupase en réximes totalitarios. Roosevelt acaba de ser elixido presidente dos Estados Unidos, e ese será logo o New Deal. Nese ano, Amelia Earhart cruza o Atlántico. 1934, en Francia o escándalo Stavisky e moitos motíns. 1936, Hitler ocupa Renania. Hinter uns treten an das große Berg Errettung unseres Volkes. Aquí estamos ben. Que están facendo no meu campo? Fora daqui! Ai, se Francia chegase a reaccionar. Pero Francia, en plena inestabilidade política, prefire a alegría de vivir. Fora! Era o momento de... Non. Italia invade Etiopía e a impotencia da Sociedade de Nacións non a tardar en poñerse de manifesto. En España estoupa unha guerra civil horrible que asombrará o mundo polas súas grandes batallas.
Na Unión Soviética, os procesos e as execucións adquiren dimensións tráxicas. 1938, Alemanha anexiona Austria. Despois chegará a vez a Checoslovaquia. A súa volta de Múnich, onde capitularon ante Hitler, Chamberlain e Daladier son recibidos triunfalmente. 1939, ante as vacilacións francesas, inglesas e xaponesas, Stalin asina con Hitler un pacto de non agresión que lle deixa as mans libres en Polonia. E 8 días despois, o 1 de setembro, estoupa a guerra co ataque a Polonia. ...61 nacións, 100 millóns de combatentes toman parte no conflito. Balance, máis de 50 millóns de mortos. 10 millóns de civís, mulleres, nenos e anciáns exterminados en desafío a todo sentimento humano no nome do odio. O Enola Gay voa cara a Hiroshima. A vitoria. Que vitoria. Europa, berce do humanismo, está desfeita. O 4 de febreiro do 1945 en Yalta fixas en grandes liñas o que vai ser a paz. Unha paz pobre establecida sobre o equilibrio do terror. E o home no medio de todo iso, o home que acababa de erguerse sobre as extremidades posteriores.